Historia disputado esta tarde no Baltasar Pujales entre o Rápido de Bouzas e o Racing Vilalbés. A nota negativa estivo se cadra na lesión de Óscar Martínez, que botou o ombreiro fora do sitio. O primeiro tempo transcorreu cun maior dominio dos visitantes, pero sen apenas ocasións claras. Tivo a Dani pros de Cata neste remate de cabeza que despexa Roberto. E Xosé Ramón pro Rápido neste disparo que desvía José Ángel. Coa reanudación, os locais espabilaron un chisco e crearon máis xogo. O Vilalbés quedou con 10 tras a expulsión de Dani por agresión a Llavé. A 3 minutos pro final, Roberto desperdicia esta clara oportunidade para adiantarse. E xa co tempo cumprido, propio Llavé bota fora un libre directo. A verdade é que despois de unha semana boa do partido de Tuilla e de pasar a clasificación, sabíamos que iba a ser un partido moi difícil e, bueno, así foi. Pensábamos que con 10 podíamos facer algo, pero defenderon moi ben eles. Se traballou moi ben sin balón e, bueno, xa volvimos a estar aceptables na fase ofensiva e non fomos quen de marcar, pero, bueno, vou moi contento co traballo, non polo resultado, porque ahora mismo non está sendo xusto o resultado con nós. Foi un partido tenso ata o final, pero con magro resultado para os dous equipos.